E continúa a extracción do reló en Aguiño. Os profesionais retiraron máis de 21 tonelada deste recurso do Banco da Catía, polo que están a poucas xornadas a alcanzar as 24 toneladas fixadas coa Consellería do Mar. O 2026 arrancou en Aguiño cunha nova especie que extraer, o reló. Hai moitos anos era comercial, pero logo de detectarse que acumulaba niveis perigosos de plomo prohibiuse a súa comercialización. Isto provocou que este bivalvo tomara o protagonismo nos bancos marisqueiros en detrimento das ameixas. Este mes de xaneiro a Confraría de Aguiño comezou a extraer de novo o reló logo de chegar a un acordo coa Consellería de Mar para retirar este recurso dos bancos e convertelo en compostaxe e biogás. Os mariscadores aguiñenses avanzan na recolección de reloxo, afrontando xa a súa parte final. Nos últimos retoques finales casi, hoxe mesmo levamos 21.500 kilos, son 24 toneladas que temos desde a Consellería máis Cofradía o convenio que se fixo, pouco quedarán 2 días máis ou 3 tirando polo alto, pero estamos casi no final. Bueno, do vida estes kilos de reloj que se truxo, aparte do que queríamos nós, é poñer a playa bastante limpa, para deixar sitio máis a babosa. A parte disso, fixos un xornal para todos os mariñeiros que foron ao mar, que fomos tamén. Xa que están a traballar na extracción do reloxo preto de 14 embarcacións. Non moito máis, porque o tren de borrascas que ven estes días é casi difícil de salir ao mar. Estamos salindo moi mal, casi estamos salindo, hai días que temos que casi salir de Ribeira, volver para Ribeira, o porto de Aguiño está casi cerrado ao mal tempo, e para pasar mal estamos botando a Ribeira. E cada embarcación e tripulante pode retirar unha determinada cantidade de reló dos bancos marisqueiros incluídos no convenio. Temos un cupo de cada embarcación, bueno, cada tripulante de 200 kilos de cupo, pero é difícil collelo. Estamos collendo máis ou menos unha media de 90 kilos por tripulante. Son moitos relós que pescar, non é fácil, pero bueno, vaise collendo o que se pode. Hai algúns que collen un pouquiño máis e outros pouco menos. Pero está salindo unha media de 95, casi chegando a 100 kilos. Está moi ben. Estamos traballando que é na playa, ao largo da playa da Catía, porque o resto que é a Rabuda témola cerrada, xa, porque como hai algún reloj hai, pero como ven algunha cría de babosa, non queremos tocar moito. Queremos coidar máis ben esa babosa, e pois onde está ese reloj, aí por fora da playa, é onde máis hai, estamos limpando iso todo. As sucesivas borrascas que azoutaron Galicia nas últimas semanas impediron a moitos mariñeiros saír ao mar, pero en Aguiño os mariscadores aproveitaron para manter algo de actividade extraendo reloj cando o tempo permitía. Polo que vinen agora aí, dan outra borrasca máis, sabes que está un tren dela seguido non parar, pero bueno, saliremos mañán tamén outra vez. Estamos aí concentrados que é máis ben na playa do Castro, ao largo da playa de José María, todo o que temos aberto, pero aí por fora, casi por fora da playa, non estamos o que é na beirada da playa. Foi unha boa alternativa, que agradecer á Consellería do Mar, que foi unha boa alternativa, parte que se fixo o xornal, e a parte tamén que se limpou esa playa que estaba moi chea de reloj, porque o reloj ao final vai collendo espacio que é a meixa babosa e a meixa rubia, e ao final esa meixa que está aí no medio non dá medrado, porque non dá tempo a comer. Quedan por recoller 2,5 toneladas de reloxo e unha vez cheguen as 24 toneladas... Teremos unha reunión o que a agrupación xuntarémonos e trataremos igual de deixar un caxiño aberto de babosa. Este reló terá unha segunda vida, xa que se usará como compostaxe e se convertirá en biogás.